Creo que vai ser un vídeo longo, pero é que esta interacción que tiven en redes merece analizala e eu sei que as persoas que me vedes que vos interesa moito todo este tema que vos pasa a veces, que queredes ter un debate e dis, cona, agora, mareante. É superinteresante. O tema é un deputado, que é concelleiro aquí en Carballo, publica algo sobre que non sei que porcentaxe, 17 a 20% ou algo así, da mocidade en Alemanha abraza a ultradereita. Escribe un texto longo e todo iso. Fai a súa reflexión, que ademais a mí gustame moito como escribe, as cousas como son. E daquela eu coméntolle, que para iso son políticos, están nas redes, sí? E coméntolle algo que sempre me parece moi interesante, porque estamos, mira a Alemanha, mira a Estados Unidos, mira, e dígolle eu. En España as cifras son 17,3% da xente nova aceptaría un goberno totalitario se este lle dese estabilidade. E iso é o que debemos mirar. Na miña opinión, eu isto teño claro. É fácil de entender que vendan certas liberdades a cambio de poder pagar o aluguer e os recibos. Escandalizámonos máis de que opinen así ca de que non teñan opción real de sobrevivir socialmente en democracia. Pero é o lóxico buscar o cambio cando a democracia non permite unha vida digna. Este é o meu comentario. Eu, libremente, escribo aí. Chega un, que é de Carballo, deste dos ambientes de todo, dos que están en todo lo bueno, non random de pacotilla como a min, dos que están no casino, nos festivais, nos concertos, que ademais eu tive moito trato con el de nova, eu tamén era dese mundo, pero medrei. Dios me perdone por falar así, pero bueno. E daquela el di, a xente, nova ou non sabe o que é un estado totalitario nin a estabilidade. Non sabe, a xente non sabe nada. Pero ten razón. Non sabemos o que é un estado totalitario, pero a xente nova, ademais, non sabe o que é a estabilidade, cousa que a este paisano e a min non nos pasa. Nós vivimos en tempos onde ti botabaste a traballar, sabes? Vivías, pues, querías independizarte, alujabas, querías comprar un coche e podías botar gasolina para ir dar unha volta. Pero bueno, as liberdades son unha cousa intocable. Pagar recibos é outra moi distinta. Non sei como de libre é unha persoa que non pode pagar os recibos. Como de libre é unha persoa pois, que remata os seus estudos e ten que quedar aí vivindo cos pais. E xa non vos digo que ten que facer un co-living. Non, un co-living, que despois estes ao mellor... Non, estes ao mellor non. Estes son os que lle poñen o chirinjo para que veña xente falar de co-living no rural. Sabes? E cal é a liberdade? Cal é a democracia? Onde está o de ter dereito a unha vivenda digna? Pero bueno, son intocables os dereitos, vale? Tamén buscar un cambio é moi distinto de camiñar cara atrás como os cangrexos. Son frases que quedan moi ben, pero que é camiñar cara atrás? Ou xa viñamos camiñando cara atrás? Acaso non camiñamos cara atrás? Se hoxe a xente nova non pode permitirse o que nos permitimos nós. Pois, hostia, se estábamos camiñando cara atrás, é o que digo eu, primeiro vamos parar e ver cal era o camiño cara adiante. Consecuencias de que o Estado organizouse na transición, moi ben, acaba de traer a transición española. Vouno anotar, porque aquí ven a idea de como a xente pode falar un lote de cousas sen decir nada e soar eruditos. E non hai erudición ningunha. É como vou chegar cunha carreta e vou soltar todo o que sei. O que eu oín por aí. Transición española acaba de traer. O seja, o Estado organizouse en base á transición, en base aos herdeiros do asasino, e se a eso unimos o contexto internacional,
pérdida adquisitiva das clases obreiras debido ao exagerado capitalismo. Ou seja, trouxome a transición con mención a Franco, bueno, e o capitalismo. Ou seja, que xa non estamos falando de se a xente nova en España pode permitirse independizarse, pagar unha vivenda aos recibos e irlle tomar uns chanqueiros ali onde van estes. Porque, claro, estes falan moi fácil. Había que ver se a xente hoxe de 25 anos pode estar ali tomando o chanqueiro aquí a colá hasta as 5 da mañán como a eles. Pero, bueno, a eles que máis lles dá. Xa van eles, cona. En fin. A incultura, a ignorancia e a polarización das redes sociais fan o resto. Acaba de traer as redes sociais, porque isto agora hai que traelo sempre. Isto é o problema. Os rapazes tamén do TikTok e non atenden a ver que fan eles para que poidan, non sei, regularse a vivenda. Xa está. Trouxo todo, soou erudito, pero en realidade eu plantexo unha cousa que é causal. Cal é a causa de que a xente nova abrace a ultradereita? Hoxe. E el vai, sobre todo, ao pasado. Transición, bueno, o capitalismo hai que traelo sempre, e despois fala as redes sociais, vale. E eu daquela dígolle. Eu creo que é moito máis complexo, vale? Porque o que ele acaba a facer é complicar. A complexidade non é complicada, vale? E daquela dígolle. Claro que non saben o que é un réxime totalitario, pero as persoas adultas sabémoslo realmente. Porque sempre miramos fora. Aquí falamos dunha publicación que fala da Alemanha. Miramos o outro. A xente nova, porque está no TikTok, porque non saben, ignorancia. Non yo digo aquí, miramos ao pasado. Fascismo, franquismo. Compre mirarnos nós. E as nosas decisións diarias, porque non é a xente nova a que contribuiu a como estamos, nin a responsable de entender as formas políticas por unha sorte de ciencia infusa. E aquí eu volvo a dicir, cando me comezan a chamar fascista, digo que me queren dicir. Cando eu estaba por aí e vía debates porque o fascismo, digo, hostia, eu teño que saber máis de fascismo, porque eu non podo debater de algo que non sei. E, ademais, estudei. Sí, a palabra é estudar. E dixo isto. E daquela volve el. Vale? E di, aí podo estar de acordo. Bueno, pode estar ou non, porque podo estar de acordo. Pero está claro que o que ven vai ser moito peor que o que hai. Porque eu non sei o que ven. Pero, bueno, o que ven, así, como algo moi abstracto. Sí, aquí é despois cando chegan as eleccións e diche o voto útil, que ven sendo o voto home normal. Así. Se tes problemas co aluguer, botarlle os que máis abren as portas aos fondos de inversión non é a solución. De capitalismo concretiza a fondos de inversión. Eu, sabedes que traballei con fondos de investimento. Quería saber eu se este é dos que van ao que digo eu, as andainas de pagar seguros. Porque aí, meu amigo, xa ten a contradición. Cantos dos eventos nos que a ti che dá a gana de participar, que poderían socializarse de outra forma, contribúen a iso que criticas. A forma máis cruel de capitalismo. Aquela fina. Aquela que che di consume en colectivo. Porque, sí, é aí que coa túa pequena contribución daslle ao capitalismo o que máis falta lle fai, xusto, para os fondos de investimento, para investir na armamentística, nos grandes lobbies, por exemplo, o farmacéutico, e incluso no alimentario. E aquí podíamos un día falar do decrecemento e o consumo eco e aquel ecofeminismo
que eu dixen a min non me vir con tonterías, que se lle chama feminismo e traen atrás de sí o lobby alimentario da enxeñería xenética e o produto eco. Pero este é outro tema, que xa non se pode tratar aquí, pero bueno, el tamén o trae, os fondos de investimento. E daquela xa vai sair. E o problema para min non é a xente nova. Eu non falo de 17 rapaces que van votarlle á extrema dereita. PP igual a Vox. E vos mirade o que fai a esquerda. Di PP igual a Vox. Paréceme un atrevemento moi grande dicir que o PP é o mesmo que a Vox. Porque non o é. É dereita, sí. É extrema dereita, non. É máis extrema que no século pasado, sí. É a esquerda deste século similar á dereita do século pasado, sí. E aquí volvo chamar como persoa de esquerdas a como me coloco eu naquela forma política que entendo que me representa. E como de crítica son cando lles voto para que non se desmanden por aí. Depois xa fala, pero penso que hai unhas xeracións que a única cultura que teñen é a través de vídeos sen fundamento dun minuto en internet, pólvicas redes. Eso se acaba con libros nas mans. Lea un libro. Eu, se queredes, amoso vos libros que teño por curiosidade que comprei para ler, que te levan a abrazar a extrema dereita e a misoxinia e todo. A min, o de ler un libro é que me parece... Lea un libro? Ti dille a un que abraza o nazismo que lea un libro. Cona, que vai ler? Pero bueno, ese tamén é outro tema bo, para que vexamos como nunhas poucas liñas chegas cunha carreta e botas aí todo o que ti entendes que hai que criticar. E sobre todo, mirade como vai botando ruído para non falar do que eu digo. Aquí é onde di, pero non podemos abrirlle a porta ao fascismo. E trae o fascismo. Está claro que con eles o aluguer será peor, o pago de recibos tamén, e a situación das mulleres nin vou falar. E vamos deixar o tema de sanidade ou educación. Daquela, agora volve, el introduce a palabra fascismo, cousa que eu non fixen, e lembremos que ven el falarme a min. Fascismo é mulleres. Moi ben. É daquela chego eu. Sí. Bueno, e fai aquí unha aclaración. Isto que está a pasar, xente como Saramago ou Benedetti xa o auguraban fai máis de 30 anos co Tratado de Maastricht. A solución é cambiar modelos, non botarlle ao fascismo. Volve a nomear o fascismo. Fascismo. Tratado de Maastricht. Esquerda. Non queremos ultradereita. Dúas cousas que anotei eu do Tratado de Maastricht. Que hoxe a esquerda xa tal. Sería priorizar a estabilidade orzamentaria sobre o gasto social. É un modelo máis centrado no mercado. Carballo. Gobernado pola esquerda. Xente de Carballo que non é random de pacotilla, que se xuntan aí e están por todo lo bueno e saen con pancartas. Priorizar a estabilidade orzamentaria sobre o gasto social. En Carballo, o edificio para as entidades sociais paga íntegramente a Fundación Amancio Ortega. Carballo, esquerda, non cuestiona a filantropía, senón que a abraza e celebra. Modelo máis centrado no mercado. Tratado de Maastricht. Radares. Hai nada, alguén me di, sobre os festivais de Carballo, que hai radares onde se pon o diñeiro público. Porque, joder, as produtoras terán que vivir. E despois abrazamos a filantropía. Non podemos ser críticos hoxe co Tratado de Maastricht sen revisar como a esquerda, por exemplo, fai este tipo de cousas. Xa non hai debate nin cuestionamento da filantropía. Coloca os cartos nos radares
e despois tiro da filantropía. Sen revisar. Ois, que o mellor podemos solucionar con un festival máis pequecho e con outras actividades culturais con outro carácter. Isto xa o quería aclarar tamén. Vale. Moi ben, Saramago Benedetti, o que dixo eu, nomeemos a disidencia política do pasado. Porque no presente se ve que non hai. E daquela, como ele introduciu a palabra fascismo, eu pregúntolle cal é o fascismo. E dixo, porque eu como acusada de fascista e que teño unha alta comprensión do fascismo, porque eu quería estar tamén nos debates sociais. Pois non teño claro que é votar a fascistas. Que é votar a fascistas? Cales son os fascistas? Que se eu agora vou votar, se non voto a PP e a Vox, non estou votando a partidos, por exemplo, que lles falta xa para abrazar eles o socialismo. O socialismo, por exemplo, que cuestiona a filantropía. É que non teñen ideas totalitarias. E dixo eu, como acusada de fascismo e ameazada. Cales son os fascistas? Eu, e daquela falolle de que xusto estiven falando do feminismo no fascismo. Porque el tamén introduciu as mulleres. Así que, do que el di, eu debullo. E daquela hoxe, ao erguerme, tiña a resposta. E é bastante curioso, porque quedei como, guau. E di, xa, para acabar, arranca así a dicir, eu non vou falar máis disto. Veu el falarme, porque eu plantexo isto, e agora pecha a conversa despois de botarme aí todo. Pero antes de marchar, aínda me deixa máis. Xa para acabar, penso que non fai falta entrar a denominacións de fascismo. Dixo el fascismo. Pero agora, para acabar, di, non fai falta dicilo. Vale? Sería absurdo. Eu, ti mesmo, meu amigo, foches ti, só, este é como dos homes evitativos, estás atrás do rabo, como o can. Pero bueno, a pasionaria non hai que entrar a fascismo. Pero bueno, agora vou traer o franquismo. E dime isto, a pasionaria era feminista e sabía cal era o fascismo. Vale, frase que non di nada. De todas maneiras, ese non era o debate. Non. Efectivamente, o debate era que pasa que a xente nova, cando non pode sobrevivir socialmente respecto do económico e máis en democracia. Quero dicir, vesmo dicir a min, depois de todo o que dixeches, xa sei que non era o debate. Eu quería falar de como acusamos a xente nova, miramos fora, Alemanha, xente nova. Vale. Pero bueno, agora digo el, non era o debate, pero el quería debater, bueno. O debate era sinxelamente que para a maioría do pobo do Estado é mellor que non cheguen ao goberno algúns. Efectivamente, pero non sei cales aínda. As galegas e galegos sabémoslo ben, porque aquí hai que chupalos. Outra vez, o PP é fascismo. Bueno, e iso é independente de quen te sinalara a ti. Se a min me sinalou a esquerda galega, non pasa nada, non importa nada. O PP é fascista. Mirade, non di nada. Di, o PP é igual a Vox, son uns fascistas. A ti sinaloute a esquerda galega, pero eso non lle importa a nadie. Non, a ti se te matan os do BNG, o caso é a ver se ganan votos, sabes? É que, de verdade, é que cando racionalizas ou debulles, bueno. En canto ao machismo, é transversal. A auga ferve aos zangrados. Está en persoas progresistas e retrógradas, homes e mulleres, pero ese é outro debate. Como tamén o é que vos sempre sufristes o dobre que os homes. Sempre tivestes que pagar a peaxe de ser muller. Un saúdo. É dicir, el abriu, chegou, dixo todo o seu, e agora xa. Di, para acabar, é máis un saúdo, en plan, a mí non me fales máis.
E, ademais, non importa, o feminismo non importa, xa sabemos que o machismo é transversal e vos sufrides máis, pero, joder, está gobernando o PP e non sei que del Tratado de Maastricht. Esta é a razón pola que eu non podo estar neses grupos máis intelectuais que non son random de pacotilla e que cando queres ter un debate conceptual ou causal, como neste caso, sí, porque conceptual é fascismo, eu parto cun debate causal. Por que abrazan a extrema dereita? Vamos ver a causa para centrarnos nela e ver que podemos facer sobre esa causa. Por exemplo, regular a vivenda. Saír aí, en vez de dicir antifascismo, decir hai que regular o prezo da vivenda. E cando queres ter un debate conceptual, vale, pero daquela que é fascismo, que é votar a fascistas. Hoxe, non que é o fascismo en Italia, que sinceramente esta persoa non creo que o entenda tampouco. Pero cando hoxe quero berrar antifascismo, anti que estou berrando? Cando eu quero dicir dereita mala, de que estou falando? Vale, pois ti cando queres ter debates así, chegan ca carreta e traenche a Franco, o fascismo, o feminismo non importa, sí. Xa. E xa está. E ti, en realidade, cala a muller, que xa sabemos que o machismo é transversal, pero é que isto non era o importante. Porque, claro, ainda peor vos vai ir se ven a ultradereita. Pero resulta que as mulleres que somos críticas levamos anos acusadas de fascistas. Vale. E daquela, pois, se non imos falar dos conceptos e de como os usamos, e non imos falar das causas do que pasa, a min non me chamedes. Eu non teño que estar aí con esta xente. Ademais, sempre é un home que ven o que ti dis, se te xuntas é igual, o que ti dijas, chega, bótache a carreta de cousas que hoxe está ben falar, transición e Franco, capitalismo, os fondos de investimento, que os trouxo aquí, se quere, bueno, se quere non, que non quero quedar con esta xente, falo eu de fondos de investimento, que traballei con eles. E que teño incluso, non moita, pero algo de formación en bolsa. Porque a tiven que adquirir para traballar. E traen as redes sociais, fascismo e mulleres, veñen os señores, quitade mulleres, quitade, que xa sabemos que sufrides máis. Cola. Pero, como gane a ultradereita, ainda hai de sufrir máis, así que calade. Así, paréceme curioso tamén traer o Tratado de Maastricht como xa o dixo Saramago, vale. E tamén xo dixen eu hai uns vídeos que a esquerda galega celebra a filantropía. Dixeno eu hai pouco, pero claro, eu son random de pacotilla. Do voso jarijolo que tedes ali a bandeira perfectamente colocada, pois tamén un pouco excluída xa quedei, porque queiras que non, posme a bandeira. Poderíamos falar de fascias. Onde está hoxe a fascia? Cal é o símbolo que nos últimos anos dixo non, hai que unir todo unido, é así que funciona mellor. Pensemos. E así estou eu aquí, ainda non deron as 9 da mañá, e xa debullei toda esta conversa, porque eu mesma volvín arriba. A ver se é que eu introducira o termo fascista, porque podía ser, porque estou falando disto, pero non, foi el. E volvín arriba para ver que podía ser se eu fun quen lle fun explicar a el cousas e non é certo. Eu só deixei unha reflexión na publicación do deputado, que ademais é unha persoa que escribe moi ben, que me gusta como pensa, que o sigo con interés e que sei, ou, bueno, non sei, se mo quere dicir el que mo diga, eu creo que cando digo estas cousas, el pensa.
Eu creo que el sí que pensa. Pero podía ser que eu contestase debaixo de outra persoa, pero resulta que non. Foi el mesmo que veu contestar debaixo de min. E tamén pechou a conversa porque sería unha tontería entrar a falar como hai que falar. É moito mellor soltar todo. Antifascismo, antifranquismo, anti todo. O machismo está en todas partes e o capitalismo é o mal. É así.